As dificultades de acceso ao lugar de Pando supoñían un importante problema para os veciños desta aldea muradá, dado que a estreitez do camiño impedía o paso de vehículos pesados como, por exemplo, unha ambulancia ou o camión do lixo. Grazas ao plan de mellora de camiños municipais da Consellería de Medio Rural, acometeuse xa a segunda fase de actuación e tan só queda pendente o treito final xa en proceso de licitación. E unha boa nova, neste caso para a parroquia de Torea, donde está rematada a segunda fase do acceso a Pando, unha obra financiado con cargo á Consellería de Medio Rural no Plan Marco de Mellora de Camiños Rurais. Esta é a segunda fase do acceso a Pando. A primeira era a entrada que pasa xusto por diante da igrexa de San Xián, esta é a segunda fase, e agora está en proceso de licitación a última fase. Neste momento estamos en prazo para que as empresas presenten a súa oferta para rematar este acceso ao lugar de Pando, que era tan necesario porque era moi estreito, dificultoso e que incluso generaba problemas a hora de que pasara, por exemplo, o camión da recollida do lixo a ese lugar de Pando. A alcaldesa informou de que tamén está a piques de concluir a obra de acceso a Torea, financiada pola Deputación da Coruña. Está case rematada a obra do lugar de Torea, tamén na parroquia de Torea. En este caso é unha obra que iba incluída no Plan Único da Diputación no POS. É unha obra que lle dá moita dignidade ao lugar de Torea. A mí me parece unha obra preciosa porque incide nesto que dicimos sempre de mellorar a calidade de vida no rural, non? Para apostar polo rural isto ten que ser unha realidade e isto se reflexa en obras deste tipo, tanto na que comentaba anteriormente do acceso a Pando como en esta do lugar de Torea. Así que, bueno, darlle as gracias en este caso ás empresas que fixeron todo o posible para que as obras remataran ben